Derbi igualado que protagonizaron o Pontevedra e o Fabril en Pasarón cun tempo para cada equipo. A primeira metade foi para o Pontevedra, que dispuxo dunha clarísima oportunidade neste disparo ao poste de Jonai Hernández. E pouco despois, nun remate lonxano de Danilson, desviado a córner por Marcos Balín. Precisamente nun córner naceu o gol pontevedrés no minuto 36. Pellegrina imponse no salto e marca o seu primeiro tanto como a xogador granate. Todo cambiou radicalmente na segunda metade. O Fabril adiantou as súas liñas e entre Lasat e Iván Pérez estragan esta dobre ocasión. Respondeu Pontevedra cunha cabezada de Turiel rexeitada espectacularmente por Marcos Balín. Tres minutos despois empatou o Fabril, nesta falta sacada por Iván Pérez que entra sen que lle toque ninguén. Dos catro goles que leva o Fabril, dous marcounos Iván Pérez. O empate dos coruñeses tivo máis méritos se temos en conta a expulsión de Castillo no minuto 71 por esta dura entrada. E porque o colexiado non apreciou penalti neste empurrón de Vázquez a Iván Carril na prolongación. Ao final empate un e primeiros puntos que marchan de Pasarón.